comunicación do goberno. Este martes, Antón Louro fixou a súa primeira visita institucional a Lalín como delegado do goberno. O mediodía foi recibido polo alcalde na casa consistorial, nun acto no que estiveron acompañados polo subdelegado do goberno e pola corporación municipal. Houbo representantes do Grupo Socialista, pero ningún por parte do BNG. Louro asinou no libro de honra deixando constancia do seu compromiso con Lalín. O goberno municipal é o goberno municipal de todos. E o goberno de España é o goberno de todos. E os gobernos están para cooperar, están para colaborar, están para buscar solucións aos problemas que teñen os cidadanos e as cidadanas. Mala tarea faríamos se non o fixéramos. Cando coñecín Antón, pois, aparte da súa trayectoria que xa coñecía obviamente, pois, da máis dun amigo común, pois, tivemos unha relación boa e creo que é desas persoas que, sen ser do meu grupo político, se pode falar con elas e que me sinto especialmente a gusto. E recoñezo públicamente e digo aquí públicamente. Non houbo nunca unha mala palabra del cara a min, nin cara a algo que lle pedira de Lalín. Crespo tamén deixou clara unha vez máis a súa boa relación con Louro.